A primeira semana de escavacións arqueolóxicas no illote de San Sadurniño xa amosa resultados sorprendentes. As 3 sondaxes realizadas deixan ao descuberto os restos de antigas estruturas. A que máis chama a atención é a número 2. Temos unha estrutura de perpiaño, de grandes dimensións, moi notable, incluso temos un bocacho da parte interior da estancia, sea o que sea, que aínda non o sabemos, aínda non temos unha cronoloxía que dar sobre esta estrutura, pero, temos datos interesantes, como, por exemplo, que está encalada, incluso temos, nunha zona que está encalada, temos restos de pintura. Nas outras 2 sondaxes tamén atoparon outras estruturas diferentes, ademais de varios materiais. Localizouse un lítico que posiblemente sea unha pesa de rede, moi probablemente, e, no contexto marítimo no que estamos, pois tería moito sentido. Tamén se encontraron algunhas lascas de sílex, un mineral que non existe en Galicia, que, por exemplo, na zona cantábrica sí que se dá un pouco, incluso en zonas do interior de España, ou, por exemplo, en Inglaterra, era o peso que solía emplear de peso nas embarcacións. O proxecto das sondaxes arqueolóxicas intégrase nun proxecto máis amplo de posta en valor e divulgación da historia da illa e da súa torre, apoiado no libro de Sindo Mosteiro, A Torre e a Sombra. Aquí parece que houbo unha ocupación bastante longa que chegaría dende a época castrexa ata o século XVIII. É un enclave moi importante, moi insólito dentro da historia de Galicia, precisamente por esa ocupación. Queremos dala a coñecer, parecenos fundamental. Pero, como digo, as excavacións arqueolóxicas é a base na que nos teremos que apoiar nun futuro. Pero ao Concello de Cambados, estas excavacións son importantes para coñecer a historia de Cambados e poñer en valor o seu patrimonio. De 3 sondaxes que se fixeron, apareceron as 3 estructuras. Creemos que iso é moi positivo, porque quere dicir que seguramente que toda a illa teña partes de estruturas de cimentacións de edificios, non sabemos ainda da época, ainda hai que investigar. Coñecer a nosa historia e poñer en valor o noso patrimonio son, dende logo, 2 labores que dentro do Concello de Cambados estamos decididos a levar a cabo. A sondaxe 2 é a que máis interesa experta entre os arqueólogos. O equipo encargado dos traballos xa enviou unha solicitude a Patrimonio para ampliar o terreo de estudo desta cata. Dende o Concello estudarán a posibilidade de continuar cos traballos arqueolóxicos na illa para descubrir toda a historia que nelas atopa.